Comité de Empresa queremos agradecervos a vosa solidaridade cos traballadores da nosa fábrica nesta difícil situación que estamos atravesando. Como xa sabedes, a empresa pretende despedir a 27 persoas na nosa fábrica de Pontecesures, dentro do ERE que iniciou a nivel estatal e que se atopa en negociación neste momento. Son 27 persoas, 27 familias da comarca que se verán seriamente perxudicadas. Por iso, expresamos o noso rexeitamento total a esta medida, totalmente injustificada e desproporcionada. Somos a fábrica máis perxudicada polo ERE en porcentaxe de plantilla afectada, un 14%, o que supón un castigo enorme para a nosa planta. Os traballadores que somos a fábrica sabemos perfectamente que eses despidos comprometen o seu funcionamento. Levamos xa uns cantos anos coa produción estable e non creemos que estuvera a empresa tan mal xestionada para estar traballando con 27 persoas máis das necesarias. Nos próximos meses de verán imos producir os 7 días da semana. Isto impacta considerablemente na nosa conciliación, xa que a empresa rebaixou o número de traballadores que poderán disfrutar de vacacións no verán. Alegan que é necesario para garantir a produción, aínda contando con personal fixo discontinuo. Isto, unido ás dificultades que temos en moitos departamentos para poder disfrutar dos descansos acumulados durante todo o ano, demostra que non sobran 27 persoas, ao contrario, en algúns momentos fai falta máis persoal. Unha multinacional como Nestlé, que obtén ano tras ano beneficios de miles de millóns, non pode aplicar esta política de destrucción masiva de emprego. A eses beneficios contribuímos cada un dos traballadores co noso esforzo, cos postos de traballo das persoas non se xoga. En Pontecesures non o imos a permitir. Así que, compañeiros, ánimo e forza. E os que nos acompañades,